María Sánchez encargada. Error. Cancelar. Ahí está. Bueno, conto de tanto sí que e conto o de viños en canto que fixen do avión. Cando estaba viendo o castigo, bueno, o pero nada. Eso ao principio vou facer unha breve introducción vosa, porque sai o currículo aquí que me vou ler un pouco. Pero oye, ¿no podemos ponernos abajo y así vemos las diapositivas? No, mejor que no. No lo que digáis. Sí, yo también. No, mira. Qué vergüenza. Me da rabia, ¿sabes? No ver las intervenciones. Bueno, pues escoítase, sí, escoita, verdad? Bueno, bos días de novo. Comezamos con esta mesa de relatorios. Bueno, para min é un privilexio estar acompañada destas profesionais, destas arquitectas. Todas elas comparten a preocupación e estudo dos espazos que habitamos e da configuración das nosas cidades e das nosas paisaxes e como estes espazos, tanto públicos como privados, responden ou deberían dar resposta ás necesidades cotiáns e a esas necesidades cruzadas coa esfera social, coa economía productiva, relacional e habitacional, manifestadas de forma imprescindible desde unha perspectiva feminista. Todas elas son productoras de diferentes relatos que contribúen á transformación da arquitectura e da súa contorna para posibilitar unha reconfiguración da realidade para que sexa máis xusta e que recupere eses espazos para a vida das persoas, que pois, penso que ao final é o que se busca. Dicir que hai un cambio no programa, que Pilar Cos non pode acompañarnos esta mañá na mesa, pero enviou un texto que lerá a María Xosé Agra o remate desta sesión. Como xa tedes os currículos na documentación que vos pasaron esta mañá, vou a ser moi breve, vou destacar breves apuntes de cada unha delas para que tamén teñan máis tempo para falar. Comezamos con Luz Paz e Ana Amado, van as primeiras en intervir. Elas son arquitectas pola Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña, oficio que compaxinan con outras actividades nas que empregan as artes visuais para poñer o foco en conflictos sociais que abordan baixo o traballo de Colades, xunto a tamén a arquitecta Marta Marcos. Desde este colectivo, desde Cadelas Verdes, desenvolveron en 2012 o proxecto Spanish Dream en relación á burbulla inmobiliaria, polo que gañaron o 15º Premio COAC na categoría de Divulgación e Investigación. María Novas formouse como arquitecta na Escola Técnica Superior de Arquitectura, tamén de Coruña. O seu traballo como arquitecta vai acompañado dunha labor de investigación alrededor da transformación da arquitectura e do seu enriquecemento dende áreas como a socioloxía ou o feminismo, realidade que a levou a promover xunto a arquitecta Sofía Paleo en 2012 o proxecto en rede de xénero reconstrucción e a formar parte de outras iniciativas colaborativas internacionais como Un día unha arquitecta para a visibilización da contribución de mulleres arquitectas na historia. E, finalmente, Inma Llansana é arquitecta pola Escola Técnica Superior de Arquitectura de Barcelona. A paisaxe é a cuestión central do seu exercicio e tamén da súa labor docente nas universidades de Navarra, Venecia e Barcelona entre 2006 e 2011. Con anterioridade, en 1989 e 2001 foi arquitecta municipal responsable de proxectos urbanos no Ayuntamiento de Prat de Llobregat, en Barcelona. E no ano 2006 funda xunto a Conchita de la Villa e Robert de Pau a empresa dedicada a arquitectura e paisaxe Llansana de la Villa de Pau Arquitectes. Nada máis, deixo vos xa que nos contedes cousas e comezamos con Luz e Ana. Gracias. Bueno, pois moitas grazas. Non sei se escoitaseme así falando dende aquí. Vale, sí? Non, achego máis. A ver, achegome un pouco. Vale, sí, agora xa noto que
recolle. Bueno, pois moitas grazas pola invitación. Para nós é un verdadeiro prazer e un verdadeiro honor, sentímonos honradas por esta invitación para compartir hoxe este día con vos, con Pascuala, por estar aquí no Consello da Cultura. Grazas pola presentación, Chus. Comentábamos antes que nos coñecíamos, aínda que pensábamos que non, porque ao final, bueno, sempre acabamos confluindo en cousas, non? Cando nos invitaron a participar, pois a verdade que, bueno, nos estivemos preguntando pois que podíamos aportar hoxe, non? Bueno, Ana, ela comentará, foi alumna de Pascuala e entón, bueno, pois ten aí unha relación máis directa con ela. Eu non fui unha alumna de Pascuala, aínda que Pascuala ti non o recordarás, pero coincidimos nun congreso en Pamplona cando eu xa rematara a carreira. Teño unha lembranza, unha anécdota que creo que representa moi ben a forte influencia o importante que é para nós como arquitecta e como figura de referencia, porque nese congreso recordo que falamos, non, sobre o tema de xénero na arquitectura. E eu tiña nesos momentos unha idea moi distinta a que teño hoxe, non? E é que, bueno, quizáis non era tan consciente da importancia e do determinante que era ese tema, non? E nun paseo que fixemos atopamos unha feira de libros e regaláchesme un libro, que era Mujeres que corren con los lobos, que lin encantada e que cada vez entendo mellor, que forma parte da miña da miña biblioteca básica. E bueno, pois eu estou na escola dando clase, agora formo parte desa vida académica que Amparo definiu tamén como un lugar onde nos atopamos con verdades absolutas e que compre remover nesa revolución silenciosa que obviamente ti comezaches e que, dende logo, tamén cada vez te admiramos máis por ese inicio e non morrer no intento. Ana, ti... Bueno, a miña anécdota é un pouco diferente. Eu fui unha alumna de Pascuala. Supoño que non te acordarás de mí porque eu era unha alumna bastante olvidable, témome. Pero eu lembro especialmente unha clase na que planteaches un exercicio que supuxo para min a primeira reflexión sobre fotografía, sobre as miñas fotografías, polo menos. E agora me dedico fundamentalmente a fotografía. E a fotografía de arquitectura, sobre todo, non? Lembro que nos mandaras algo así como facer unha selección de fotografías tomadas por nós e logo analizalas en clase, fotografías que tiveran que ver un pouco coa arquitectura e analizalas en clase e decir por que escolléramos as fotos, non? E lembro que ti me sinalaches que nas miñas fotos había como unha tensión entre o íntimo, o máis doméstico, o máis cercano e o exótico, o alleo, non? Eso me quedou aí, porque de feito é unha constante que todavía está nas miñas fotos e supoño que nas fotos de moitos fotógrafos, que é intentar atopar sempre o extraordinario no ordinario, non que te atopas todos os días. Lembro especialmente esa clase, curiosamente. Ben, bueno, imos empezar, a nosa pretensión hoxe é facer unha pequena reflexión sobre a onde vai a profesión, cara a onde se dirixe a profesión, ou nestes momentos un pouco inciertos, e tamén cal é o papel da muller arquitecta dentro da profesión. E para iso imos empezar contándovos un proxecto noso que se chama Spanish Dream, cuyo fin último foi precisamente isto, non? Ser unha reflexión dende o mundo, dende a nosa profesión, sobre as consecuencias que tivo e que está tendo a crise económica. Iremos dándolle así ou co ratón. Non, dalle ti así. Sí, bueno, como queras. Isto de que temos que facelo así un pouco a dúas bandas, non? Bueno, o noso enfoque comezou, o proxecto arrancamos no 2010, cando a crise estaba empezando a ser bastante evidente, pero todavía non tanto, non? Entón, nos preguntamos sobre
repito, desde a nosa profesión, que impacto tería nas nosas vidas, nas vidas de todo o mundo, non só como arquitecta, sino para todo o mundo, estes datos macroeconómicos e catastrofistas, estes titulares que estaban empezando a sair sobre si explotaba a burbulla económica e todo isto, non? Entón, nós o que fixemos, bueno, estes son exemplos pois un pouco que simbolizan isto que estaba empezando a pasar. De feito, esta é unha foto que fixo Luz sobre unha urbanización en Miño, a Costa Nácara, na que se ve moi ben este impacto que ten xa incluso no medio ambiente, non? Deixando aparte do tipo de consecuencias que tivo despois, non? Nos, bueno, para intentar analizar isto, o que fixemos foi un percorrido en Galicia, en principio en Galicia, porque ademais consideramos que isto estaba dándose en todo o territorio español, co cal, aínda que o fixéramos en Galicia, podía ser extrapolable a calquer punto da xeografía española. Fixemos como un percorrido fotografiando, a modo de ter un pequeno catálogo, esta especie de ruínas prematuras que estaban empezando a atoparse por todas partes, non? Estes edificios que enxendraban esta contradición de ser ruína e ser prematura, non? Ni siquiera chegaban a ser edificios. Fixemos este pequeno catálogo destas... Sí, destas ruínas, non? E, bueno, en sí mesmo, isto, en un principio, non, pois, para nós foi a base do proxecto, non, sobre o que empezamos a traballar. Pero, claro, nós o que, en esta reflexión, o que queríamos era chegar a entender non só eso que é o físico que está feito, sino toda a carga emocional, toda a carga que iba a ter isto na vida, non? E, entón, bueno, pois vendo, acudindo, non, a testimonios como foi, por exemplo, das veciñas da Corrala La Utopía, que antes de ser desaloxadas fixeron unha serie de vídeos nos que contaban, temos aí o link en YouTube, pero, bueno, podeno ver se interesa, no que contaban dun xeito absolutamente directo e tremendamente real o que supoñía habitar un espazo, non? Vivir en unha vivenda, non? Con todo, co pleno significado desas palabras, nós o que queríamos era trasladar eso a esas ruínas, non? E entón, bueno, pois a estrategia pasou por comezar a, entre comillas, habitar esas ruínas, non? E, bueno, aquí vos amosamos parte do making of, de como comezamos. Sí, unha vez que fixemos como unha especie de mapeado, fixemos esa recollida de localizacións interesantes, e o que fixemos foi precisamente, bueno, escoller unhas delas e habitalas, o que di Luz. Nesta serie de fotos que imos pasar un pouco rápido, e desvendo en que o proceso do proxecto en sí, de rehabitar estas ruínas, para o cal o que fixemos foi pois construir, bueno, máis ben montar uns escenarios domésticos moi recoñecibles para calquera persona, tirando de amigos, familiares, mobles nosos e todo isto, de forma que calquer persona podese sentirse identificado con esta situación, porque o que estaban ocurrindo eran escenas domésticas, pero en lugares que se quedaran sin rematar de construir. Bueno, ese foi o momento, trasladar un baño, un váter, sí, foi curioso. E, finalmente, o resultado de toda esta toma, o resultado foi fotográfico, finalmente. Finalmente xurdiu unha serie de 15 fotografías, que vos imos mostrar a continuación, que eso serían xa as fotos finales, onde pretendimos eso, recoller escenas incluso ata tópicas, non? Dun xeito un tanto irónico, o sea, un pouco rir por non chorar, non? Ese era un pouco o plantexamento. Sí. E coa idea esta do Spanish Dream, non, que en principio surxiu asimilada á idea do American Dream, non? O desexo de todo un país por mellorar, non? E que no noso país se convirtiu un pouco en equivalente a comprar unha vivenda. Non parece que ninguén se poñía, ninguén tiña unha mirada crítica sobre
A miña irmá e o meu cuñado. Bueno, saíron os meus pais antes, tamén a familiares de Marta, estea todo por mezclado por aí. A miña tía... Non contes, non contes. Pobre. Iso foi o resultado de unha apuesta que nunca debeu facer. Esta non vou decir quen é. Non o decimos. Non. Sí, pedimos permiso en casi todas. Sí, Na en do váter concreto, na do váter e no. na da ducha non. Non. Por eso tamén hai menos, por exemplo, as escenas son máis improvisadas, con menos montaxe, porque non sabíamos se tiñamos que ir correndo. Claro, igual tiñamos que fuxir porque andaba xente por aí mirando, entón. Ben, pois, despois de ter feito esta serie fotográfica, detrás, obviamente temos moitísimas máis fotos que foron desechadas, pero a serie foi exposta. A serie foi exposta dúas veces de forma individual. A primeira vez foi para nós a máis especial porque foi na sede do Colexio de Arquitectos de Galicia, que nos concedeu unha pequena axuda para formar parte da programación cultural dese ano. E o feito de montar, esta exposición, en realidade, o que fixemos foi diseñar unha piel feita por puntales de obra, unha piel efímera e dun xeito que puidéramos separarnos dos muros do que é o institucional. Foi unha montaxe bastante complexa, porque meter todos estes puntales de obra civil no medio da Quintana, pois, tivo a súa gracia, non? Pero, resultou esta segunda piel efímera no que colgaban tamén estas fotos a modo de soños, porque para nós estas fotos reflexaban como imaxes destes soños truncados da xente, de non poder chegar a ser realmente propietarios, porque as vivendas estaban sen rematar. E a segunda exposición, que foi pouco tempo despois, tivo lugar na Galería Sargadelos de Ferrol. Neste caso, o plantexamento foi similar. Tamén querer unha segunda piel, a que vedes aquí. Neste caso, por cuestións da sala, non puidemos introducir os puntais de obra, pero fixemos unha cousa parecida con vallas de obra. Tamén as fotografías quedaban suspendidas e flotando tamén como esta especie de soños etéreos que proxectaban sombras na parede. E logo tamén un aspecto que quixéramos sinalar é que o tema tivo unha inmensa repercusión mediática coa que non contábamos nin de coña. E a verdade é que nos vimos incluso un pouco superadas, desbordadas polo tema, sobre todo ao principio, a raíz da primeira expo, non? Sí, quería comentar que houve aí un momento coa primeira expo que estivemos como recopilando, non? Para ver en cantos sitios saíamos, porque nos sacaron incluso no Telediario Nacional de, non sei, de Telecinco ou de 4, sí, e tal. E empezamos a recopilar e levábamos sobre 40 e xa dixemos, xa é imposible, non? De seguir contando, non? E o tema é que, efectivamente, non podería dar o mellor en si